estamos fartos de que se bote a merda na boca da ría máis produtiva de Galicia. A Plataforma en Defensa da Ría de Arousa celebrou onte unha asamblea para falar do posible vertedoiro de lodos nas inmediacións da illa de Sálvora. A reunión acudiron todos os sectores relacionados co mar e decidiron, por unanimidade, mostrar o seu rexeitamento a que continúe esta actividade. Por unanimidade se manifestou o rexeitamento rotundo a que se siga vertendo lodos portuarios e contaminados na boca da ría, non? Nos entendemos que ese punto vertido hai que clausuralo e non se pode ameazar constantemente a ría de Arousa, que é a ría máis productiva de Galicia, con vertidos na boca da ría. Non nos parece razonable, non? A asociación tamén mostra o seu malestar pola falta de comunicación da Xunta. E logo, a nos parecenos tamén que en esa reunión se manifestou de unha forma clara que este xeito de enterarse das cousas pola prensa non nos parece oportuno. Non se dirixen aos sectores productivos para informalos, para recabar a súa opinión, en suma, para dialogar antes de tomar decisións. Segundo o presidente da plataforma, o vertedoiro é un perigo tanto para a biodiversidade como para os sectores productivos da ría. Desde calquera punto que analices, ves que ese punto vertido é unha ameaza para o conxunto da biodiversidade da ría e para os sectores productivos. O sentido común non é poñer un punto vertido tan importante na boca da ría máis importante. A pesar de que dende a Consellería do Mar abren a porta a posibilidade de botar os vertedoiros noutra zona, Xaquín Rubido non cree que esa sexa a solución. Os lodos, se son contaminados, hai que ver a caracterización química, pero se están contaminados, o lóxico é que se busque un mecanismo en terra de inertizalos, de convertirlos en material inerte, non sei se se entende, e non botar a merda ao mar. Dende a plataforma farán un escrito tanto a Consellería do Mar como o delegado do Goberno para solicitar unha reunión e para pedir que se clausure o vertedoiro da ría. Aseguran que están dispostos a facer todo o necesario para conseguilo.